Hoxe vou a estar cos compañeros e compañeras de Esquerda Unida de Mugardos falando da sanidade pública. A sanidade pública en Galicia está sendo recortada dende a chegada do goberno de Feijóo. Temos 450 camas menos e un orzamento que diminuiu un 21% en termos reais. Hai 2.000 profesionais menos traballando na nosa sanidade. Por outra banda, están sendo privatizados case todos os servizos e entregados a empresas multinacionais que controlan absolutamente todo, como pode ser Telefónica, Indra, empresa de armamento, Cofelí, que está implicada na trama púnica, ou Ferrovial, que tamén está condenada e investigada na trama Patos. A realidade é que cada vez temos menos servizos públicos, menos profesionais e, evidentemente, así sí que é inviable. O que é inviable non é a nosa sanidade, senón esta xestión que está levando a nosa sanidade pública a desaparición en prol das empresas privadas. A sanidade é un dereito e non un negocio.